10 kilómetros entre os viñedos e a paisaxe de Portas formaron o trazado do percorrido da segunda clásica do Albariño 10K Viña Almirante. A cita celebrouse domingo e reuniu a máis de 150 corredores nas categorías absolutas. Hoxe conflúen o día de maior número de actividades deportivas do ano en todo Galicia e, sin embargo, os 7 mellores atletas de Galicia están aquí. Xa vimos o podio quen está, Rubén Díez, o sea, grande vitoria, o sea, unha sorpresa, non? O sea, desbancou o gañador da Big Bay de Vigo Bayona. Está meu amigo Abel Barros, que me alegro que rascara ese podio, e xa ver nas féminas tamén, Paula Mallobre, Rocío Albite, Sandro Mosquera. Estamos falando de grandes nomes que lle costa facerse un oco no podio, non? Os nenos e os corredores máis novos tamén puideron participar desta cita que xa se ten convertido en ineludible dentro do calendario deportivo, pero tamén festivo de Portas, que en tan só 2 edicións Viña Almirante xa demostrou o seu compromiso social. Sí, bueno, cando tes unha formulación de empresa como a nosa, non, que é unha empresa de economía social en Portas, tes que pensar en máis factores que no simple negocio, non, que no mercantilismo, non. Estamos moi contentos na repercusión, porque hai repercusión económica na zona, o sea, nas actividades periféricas ao desenrolo da proba. Hai unha boa promoción do que é o mundo do viño, da actividade social, cultural e deportiva que pode desarrollar e afecta positivamente a todo o pobo. O alcalde de Portas tamén se achegou a participar da cita e destacou o seu papel como dinamizadora social e fiestra turística para o concello. Fálase de Portas, po Albariño penso que tamén é unha promoción pois moi importante. E polo Albariño de todo o Salnés, nós somos cabeceira. Dende a organización están máis que satisfeitos co desenvolvemento desta segunda carreira, polo que xa empezan a traballar na edición do vindeiro ano.